O Partido Popular presentaba esta mesma tarde, en rolda de prensa, unha alegación que presentará sobre o trazado da autovía ata a estrada. Quere o Partido Popular que se mellore na medida do posible algún dos tramos, ou alo menos o que o remate na estrada. Precisamente na súa sede esta tarde daban conta polo miúdo de cales son as intencións e ao mesmo tempo o motivo da súa alegación. A Consellería para modificar a terminación da autovía. O novo trazado proposto polo Partido Popular consistiría en seguir o trazado plantexado pola Consellería desde a Ramallosa ata unha zona situada entre o lugar de Santa Valla e o lugar de Matalobos, da parroquia de Matalobos, onde, como despois explicaremos, cruzaríase co trazado proposto por eles como alternativa B. Deste xeito, o que faríamos é continuar polo trazado B e acabar nas proximidades da zona deportiva, entroncando aí ca nova variante eternamente proxectada, a variante da Nacional 640, aínda que a súa construción ven acumulando moito retraso que é tan vendida polo noso alcalde, o señor Dono, que di sempre que está a punto de iniciar as obras, pero certo que aínda non vimos ningunha máquina traballando nelo. Non sabemos se isto é motivo de que os seus amigos de Madrid dinlle milongas, están toreando, pero certo que a final de ano, cando teríamos que ver os cartos que iban a destinar para facer esta obra, non aparecen cartos ningún nos presupostos do Estado. E a verdad que isto parece que vai a ser o punto de nunca acabar. É unha infraestructura moi necesaria para a estrada para seguir medrando, ou, mellor dito, empezar a medrar con forza. Co novo trazado que se plantexa, o que queremos é crear unha comunicación máis áxil dende a Academia Galega de Seguridade Pública, a Axencia Galega de Emerxencias e o 112 de próxima construción. Dar unha saída á zona escolar, onde están os institutos, os pabillóns, está cerca tamén o Colexio de Figueroa. E, por outra banda, temos o pabillón de exposicións de feiras e congresos, que cando hai eventos na estrada acuden moita xente e temos que darlle o mellor servicio para que volten despois para a estrada. Como os compromisos da Xunta son firme, nós buscamos unha alternativa para que a entrada en servicio deste novo tramo non se demore. Queremos, con esta proposta, dar solucións e que, a medida do posible, beneficie a todos os usuarios, facéndolle o viaxe máis curto, cómodo e seguro. A alternativa contempla 5 viadutos, sobre todo 2 de gran importancia, o Ulla e o que pasa por Valoira, 3 enlaces. O primeiro sería a altura de Pontevea, enlazando ca carretera que vai a Vedra. O segundo está contemplado na PO 841, a altura do Rollo, xusto antes donde comeza o carril de vehículos lentos, o que nos aproxima moito o polígono industrial de Toedo. E o último está contemplado na variante de Portela, máis ou menos a altura dun lugar que se chama Tras da Devesa. Ademais, esta alternativa é especialmente boa por algo que se chama permeabilidade territorial, é dicir, o número de pasos superiores e inferiores que atravesan esta autovía fai posible que os camiños da zona non se vexan interrompidos e a xente normal ou dos seus lugares poda transitar por eles como viña facendo hasta ahora sin moitos atrancos. O principal problema que vemos nos ao trazado proposto é o enlace na variante de Portela, quizáis demasiado afastado do que é o núcleo da estrada. Ademais, como xa se sabe, a variante de Portela está nun estado de tramitación quizáis un pouco atrasado. Aínda acabamos de recibir noticias da declaración de impacto ambiental no mes de setembro,
a pesar de que o estudo informativo está aprobado desde xaneiro de 2008. Pola contra, a variante da Estrada xa estaría en condicións de someterse a un proceso de licitacións de obras. Xa está rematado e aprobado o proxecto constructivo. Que propoñemos nós é desplazar ou modificar o último quilómetro da alternativa A, modificalo polo último quilómetro da alternativa B, tal e como se ve aquí, máis ou menos. Sería conseguir a esta altura da alternativa A desplazar e modificar o trazado aproveitando o trazado proposto na alternativa B, entroncar na variante da Estrada a altura do Colexio de Lourdes. Aí, sí. Bueno, entonces, con este novo enlace aí na variante da Estrada, ofrécesenos ademais outra posibilidade, que é a de intentar dar acceso ao Colexio de Lourdes, as zonas escolares e deportivas, o pabellón de exposicións e congresos, a Academia de Seguridade, o 112, aí, bueno. Entonces, esta proposta, ademais, non supón grandes cambios no que é a lonxitude, nin o coste, nin ten afeccións distintas ás que pudera ter a alternativa A. E, ademais, non compromete aos compromisos da Xunta, é dicir, sería totalmente factible que se pudesen licitar as obras de autovía a principios do 2011, tal como anunciou o conselleiro.